Que tal estades, ben? Sí. Bueno, veremos se sigue igual, porque mirades a pantalla, porque hai alguén que vos quere dicir algo. Veña, atentos. Boa tarde, son Daniela Fernández e quería mandar unha mensaxe de agradecemento para Paula, para Max e para Eva, por visibilizarvos, porque visibilizándoos así convertidesvos en referentes positivos para todas. Entón, o meu grandísimo agradecemento por dar a cara, por estar aí diante, porque sodes un orgullo, ao final, é un orgullo que persoas como a vos nos representen. E, sen dúbida, pois tamén todo o meu cariño para Arelas, por todo o que fai, por todo o que fixo e por todo o que fará. Que bonito, Daniela Fernández, Max, estabas, poñías a mano peito como os americanos cando escuitan o himno. Quen é Daniela? Contádenos, por que é tan importante esta mensaxe? Pois Daniela é unha historiadora galega e unha activista polos dereitos das persoas trans que eu coñecín nunha das primeiras quedadas as que funde Arelas e foi como un dos primeiros referentes físicos que podía ter aquí de persoas da Galiza que nos levou a ver varias cousas ese día, nos ensinou cousas moi chulas e que foi unha desas referentes que estivo aí loitando para que nós agora podamos estar aquí. Claro, porque vos tres falades de que non tiñades referentes cando erades pequenos, non? Entón, que papel xogou, por exemplo, a televisión ou o cine a hora de amosarvos perfís que se axustaran ao voso? A mí axudoume moito. Eu acórdome cando tiña 12 anos, 13 ou así, mirar YouTube e aparecerme pois, un vídeo de Cristina La Veneno, por exemplo, e eu dicía, vale, pode haber futuro neste aspecto, pero non te voy a dar o paso. E, pois, xa como dixen, chegou a adolescencia, xa empecé a xogar un pouco máis que a miña imaxe, entón, nese aspecto sí que tuve referentes. O que pasa é que non coñecía xente cercana que poder contar que tivera a mesma situación que a mí, entón era máis complicado. No meu caso, non foi así. Eu, mediante a televisión, o cine e así, non. Pero sí que é certo que eu, como me animei a tomar o paso, foi grazas ao meu maior amigo. Porque, bueno, tamén formaba parte do colectivo trans. Bueno, un día falando do tema, eu, en carnavales, disfrazaste do que ti queres. Eu sempre aproveitaba para disfrazarme de forma masculina. Claro. Eu acórdome que un día estaba con el por Vila García, enseñei unha foto co disfraz e dixenei, mira, así síntome, dixeno tal cual, mas eu mesmo, masculino. E xa me empezou a falar do tema, bueno, eu xa o día seguinte pusime a pensar, e dixen, pois mira, son unha persoa trans e non quero estar máis tempo calado. Quero dicilo e quero poder expresarme como son eu mesmo. Sí, señor. Que forza, que forza hai que ter para iso. Fixadevos que estamos falando moito do valor do apoio, do valor dos referentes, do valor dos amigos, da familia tamén. Referente para eles tres é Cristina, e iso hai que premiarlo de algún xeito, Raquel. Pois claro que sí. Pensaba aquí, Cristina, que xa levar emocións de abondo é o que che queda, amiga, porque, bueno, é moi bonito pensar que nun momento determinado ti precisache ese apoio e demais, e pasache de estar así de perdida a ser o referente pois destas persoas tan queridas para ti, así que hoxe tiñas que marchar daqui cunha dose extra de emoción. Que che parece, ben? A ver se aguanto. Bueno, pois hai alguén moi especial que ten unha mensaxe para ti. Moi especial non, eu penso que a persoa máis especial de todas, imos ver. Hola mami, aquí estamos de novo. Xamais cansarime de dicirte o moitísimo que te admiro tanto a nivel profesional como a nivel persoal. Eres a persoa máis traballadora e resiliente que existe na falta terra. E iso vémoslo reflectido na maravillosa asociación que creaches xa fai 10 anos. A asociación, a cal aínda a día de hoxe, sigue axudando de forma tan desinteresada a tantísima xente. Quérote e apréciote a mil, mami. Los magos de mamá orgullosa. Pois vaya sorpresa, verdade? A verdade que que sí. esperaba. Me díxome que non quería vir máis. Bueno, estaba compinchada, estaba compinchada.
Que bonito, non? Recibir Sí, unha mensaxe sí, tan sí. sincera e de agradecemento e de orgullo por parte dunha filla. Penso que non se O pode bonito, pedir o bonito de máis. Sara é que con todo o que ten vivido, que ten vivido cousas, é tan positiva, tan alegre, e eso é tan de admirar que a mí que me encanta sempre vela porque sempre está cun sorriso, é igual a foto que miredes e crede que, que vaya fotos, que ten pasado momentos difíciles, pero aí está na Coruña vivindo a súa vida, facendo o que ela quere e eso é maravilloso. É o orgullo para min non o que temos feito, sino na persoa que se ten convertido, que é maravillosa. Cristina, Dende logo ten a quen sair. Cristina, a túa filla transicionou moi nova. Pensas que é mellor cando se transiciona a pouca idade que cando é máis tarde? Sí, a miña experiencia me dice que sí, que canto antes poidan deixar de levar esa vida, esa doble vida, moito mellor, moitos menos sufrimento. E isto vémonos en Arelas. Aquelas personiñas que fixeron o tránsito, ojo, porque o mellor o sabían, porque hai veces que as persoas non o descubren hasta máis maiores, pero se o descubren sendo pequenas e non poden ser elas mesmas hasta máis adultas, normalmente a súa saúde mental é máis precaria, lóxicamente, non? Pero se xa o saben desde pequeniñas e teñen apoio familiar e se lles permite vivir ca súa identidade libremente, como foi o caso de Sara con 8 anos e medio, vemos que normalmente son persoas que salen adiante, bueno, pois mellor. Eso non quere dicir que outras persoas salen adiante, pero sí que canto antes poidan... Canto antes se solucione ese conflicto interno e se podan amosar como son eles mesmos, elas mesmas, pois moito mellor, menos impacto para as súas vidas. Que sin as familias é moi complicado sair adiante. Ai, hai moita emoción por aquí no público, Juan, hai moita emoción. Moitas grazas, Cristina, moitas grazas, Max, Evan e Paula, por vir aquí, por contar a vosa historia. Un placer coñecervos. Igualmente, moitas grazas. Que vaya moi ben. Grazas. Un aplauso fortísimo para vos. Caciñas, volvede cando que irades, volve con Rosario, con tua avó, Ten que vir aquí. Temos que mercar peixe. Veñemos a peixe.